abrimos unha sesión de discusión ou de debate, en xeral, para tamén que vos nos deades a vosa opinión. É unha pena que non se quedara Xavier Simón, eu tiña algunhas cuestións importantes que trasladarle, algunhas que me deixaron preocupado, sobre todo porque creo que en vez de estar ante a transición energética, creo que estamos ante a transición económica, estamos cambiando, as multinacionais están cambiando o seu nicho de negocio e acabándose estas energías fósiles ou esa amenaza de caimento dos recursos, pero estamos a buscar outros xeitos de facer negocio, pero non deixa de ser negocio para responder a este mercado crecente da enerxía. Entón, bueno, paso a palabra a vos, e queredes empezamos con Ui. Bueno, eu que nos últimos anos penso que, dado o panorama eólico en Galicia, que esta zona sur de aquí ainda non foi adiante, non? Bueno, eu son da plataforma do Galiñeiro, aí non foi a cousa adiante, pero aquí na Groba, con sos Groba lutando tanto tempo con traballo para o fundo, non? Pois iso, botaron algúns partes abaixo, bueno, vai a cousa así. Entonces, claro, ahora parece o que explicou aquí Torcuato, non? O polígono mariño, non? Entón, non terá así a relación o feito de que vayamos salvando a terra e nos miremos metidos no mar con problemas. Digo eu, desta zona, non? Ou vai todo, terra, mar e todo? A ver, en primeiro lugar, o feito de que, efectivamente, nesta zona sur de Rueda que falabas, sexa Galiñeiro Loira, sexa Real, sexa Groba, non teñamos ahora parques eólicos. Recordar que faltan dous, por coñecer, falta Torroña 1 e falta Torroña. Sabemos, por fontes non oficiais, que o Torroña 1, o de Viladexuso, aquel que aparecía en vermello no gráfico da mañá, se está nunha lista de parques que decaeron e que non van a ser autorizados, non temos constancia de que pasa con Torroña. Os parques eólicos tiñan unha data que era o 25 de xaneiro, donde deberían ter sí ou sí unha declaración de impacto ambiental favorable e se non decaería. Pasou esa data, pero o señor Rueda e o señor daquele momento o conselleiro Fernando Conde, Francisco Conde, perdón, o que dixeron foi que a Xunta inventou unha rede de seguridade de tal maneira que os parques que non tiñan nesa data, 25 de xaneiro, unha declaración de impacto ambiental positiva, favorable, non pasaba nada porque seguirían correndo no tempo hasta que o pudieran conseguir e logo xa seguirían adiante os procedimentos. Vamos, para que entendades, como a vos, cando pedides un permiso por calquera cousa, se non cumplides, non pasa nada e vos amplían o plazo gratuitamente ata que finalmente cumplides, non? Depois do 25 de xaneiro, 3 meses máis, 25 de abril, era a data na que tiñan que ter sí ou sí as autorizacións asinadas. Non soubemos nada desa lista, agás la voz de Galicia, la voz de Galicia, de Mourellano, porque nunca vimos esa lista de parques que teóricamente sí estaban aprobados ou non aprobados. A Xunta di que sí, pero por problemas técnicos de trasladar a redacción do dólar a lista de parques eólicos aprobados ou non, o certo é que estamos a día 9 de setembro e todavía non sabemos que parques están aprobados ou non. Entre eles, o Torroña 1 e o Torroña. Da igual, se o Galiñeiro se foi, hai que recordar que o parque eólico do Galiñeiro nunca foi un parque eólico de verdade, porque un parque eólico ten unha estructura que son aerogeneradores, conexións, subestación, torre meteorolóxica e conexión á rede. O parque do Galiñeiro só tiña 13 aerogeneradores, nada soubemos nunca, nin de subestación, nin de torre de control, ni moito menos de conexión á rede. Foi sempre un parque eólico xerógrafo. Ese parque se viu abaixo, claro, unha movilización cidadá da que participou fundamentalmente a plataforma e nós, desde o IEN e programa como participantes nesa plataforma tamén. É certo que se foi, pero tamén é certo que apareceu o Parque da Paraguda o 31 de setembro do ano 21, tamén demos nós a voz de alarma e tamén se viu abaixo
porque a Xunta se deu conta que non cumplía o requisito de enganche coa red eléctrica e deuse conta un mes despois, cando estábamos nós reunidos no Concello de Gondomar para parar ese parque. Na Roda se viu abaixo o Parque do Rosal, se viu abaixo o Parque do Albariño 1, logo se viu abaixo o do Merendón por días favorables. O Parque do Rosal non temos comunicación oficial, pero sabemos que a empresa desistiu, son 3, e recordaremos que no mes de setembro do ano pasado, final de setembro, saiu a resolución, soubemos que o Albariño 1 tiña día desfavorable. Esa día desfavorable non é recurrible, significa sí ou sí que o parque se ven abaixo. Isto foi publicado no mes de decembro, no DOGA. ¿Sí? E recordades que en primavera, en abril, a todas as persoas e colectivos que reclamamos o Albariño 1 se nos mandou por correo certificado, viu o correo a casa, viu o cartero a buscarnos, a entregarnos en mans unha notificación de que o parque eólico Albariño 1 decaera. O sea, vénnos a contar por correo certificado un por un en abril o que sabemos porque xa saiu no DOGA de decembro. Curiosamente estábamos en campaña de escala. Algún de vos chegou alguna notificación do Merendón? Non. De algún outro parque? Non. Só do Merendón. Lei de comunidades. É así. Pero o problema é igual. Se nos quitan, se o Toroña finalmente ten día desfavorable, se o Toroña ten día desfavorable, sigue estando vigente o Plan Sectorial Eólico de Galicia e siguen estando vigentes as áreas de desenvolvemento eólico nas que calquera promotora pode poñer un novo proxecto. Están saindo proxectos, por a mañá falábamos, Ana no seu vídeo tamén o decía, no condado da Palanza entre a Caniza e o Covelo apareceu o Parque Eólico Crecente. Chámase Parque Eólico Crecente, pero non está en Crecente. Está no santo medio de a Caniza e o Covelo. E é a peza que aglutina todo aquele grupo de parques. Xa o fixeron co Parque do Carballoso en Suído, que botaron abaixo un parque de tramitación autonómica, venderon como que a Xunta protexía, pero enseguida apareceu de Uniteco, desde o Ministerio de Transición Ecolóxica, un novo parque que suplantaba exactamente o parque anterior e que é o que está en vigor. Ahora ten 54 megavatios, son pasa de 50, xa se tramita desde Madrid, pero está no mesmo sitio daquele que quitaron. O sea, se había motivo para darle unha idea desfavorable o inicial, como pode ser que apareza o Carballoso ahora? Cando falamos pola mañana dos tres de Starcraft, o Arsa, que estaba na zona de Noierzo, na parte de Ega de Alcance, Vargas, tocando o Courel, e na zona de Zamora, de León, ese parque desapareceu con unha día desfavorable, pero encima hoxe temos o parque eólico Oense, con as mesmas características, con o mesmo tipo de aerogeneradores, con o mesmo tipo de obras. Aquí era inviable ambientalmente e este sí que é viable. O sea, o problema non é que este parque, aquel outro, se o bote abaixo non sobre. Non, é que mañana me poso outro encima. Ese é o problema. E no Galiñeiro, o Galiñeiro non está libre de parques eólicos, e o Aloia tampouco, e a Roda tampouco. É certo que hoxe parece que temos unha situación favorable. Temos ben estudiado, por desgracia non existe en Galicia nin Galicia, nin España, nin seguramente no planeta, non hai ningún territorio tan ben estudiado, con tanto gusto, con tanto amor e con tanto tempo, como a Serra da Grova, o Serra da Garda, a Serra da Galiñeiro. É un privilexio do que podemos consumir. É unha zona moi poboada, onde vivimos moitas persoas, e entón é un pouco menos complicado defenderse. Un pouco menos, nada máis. Ora, na Galicia interior, na Galicia vaciada, na España vaciada, non hai que defender nada. Esa é a cuestión. A cuestión é non o que pasa na Galicia. Eu sempre decía desde o principio, bueno, sempre non, cando empezamos a adelantar e a ver o que pasaba no resto de Galicia, decíamos, a Groba, o que está pasando na Groba, comparado con o que teñen preparado o resto de Galicia, é grave, pero non existe. Teñen un campo absolutamente vivo. Pero de todas maneiras, o que nos ten que preocupar a nós é que na nosa zona, primeiro, na Serra da Grova, no Galiñeiro, no Aloia, no Arregado,
deberían desaparecer esas aves que nos afectan, pero que deberían desaparecer todas as aves de Galicia, todas. Galicia xa está, non queremos máis eólico, non queremos máis, acabouse. Fora, plan sectorial eólico de Galicia abaixo e aves dese plan sectorial abaixo, acabouse. Hai que parar a máquina e repensarlo. Pero os parámetros, por exemplo, lo que decía, pues eso, Xavier Simón e outros, e en fin, e é un cambio de desarrollo. No, e algún dos discursos dos lobbies que defenden a eólica mariña, xa non é a primeira vez que comentan, que sobre todo aquí a nivel de Galicia, ¿no? Que dando vía libre a esos polígonos que están proyectados, tamén vamos a evitar un problema que seguir instalando polígonos de eólica terrestre que están causando moitos problemas de todo tipo, de condensación social, etc. Entón, bueno, un pouco escabullemos o problema, é dicir, desvestimos un salto para vestir outro, non? E comento así, porque non, non, e además así a presión social que está vendo e a presión sobre o territorio e tal, pues, si lo echamos no mal e vos tamén sodes un pouco solidarios e pensades na xente que estaba sufrindo, claro, non te digo que pagas. E un pouco incluso xa contrapoñendo e casi querendo enfrentar, non? A uns, claro, aquí está claro que esa moto non lle venden a ninguén, porque chegar aquí ao outro lado e decir, mira, se apoiades a eólica mariña, paramos de proxectar eólicos terrestres e aquí pase aquí lo a ver, chupamos o dedo con nuestras culturas. Pero é un discurso que de cando ves que escapa, que os ayudades. Quería decir que claro, que además están en rutas migratorias Claro, muchas veces, sí. e que además conocemos xa que hai un efecto succión, que incluso se pasa unha bandada de páxaros, que pasaría en moitas ocasións, ainda que pasen próximas, van a estar triturados, porque o propio mecanismo fai que os atrae, entonces, pues, bueno, que o riesgo, o sea, o daño á biodiversidade, pues, probable. Alguna cuestión máis? En relación á pesca, aos peixes, hai evidencias ou estudios de cal é o efecto de por que a pesca escaparía, ainda que non se debe saber moi ben, porque non sei se hai evidencias ou estudios de que constaten eso científicamente ou é unha apreciación dos marineiros. No, hai, sí, efectivamente, a xente da pesca, cando se planteaba ordenar os espacios mariños, unha das cousas que pediu, dicir, non dixo, non nos oponemos a que haxa esa posibilidade de que poda coexistir a pesca con un polígono de eólica mariña, pero en base ao principio de precaución, que tanto invoca a ministra de Transición Ecolóxica e Demográfico, o que hai que mirar é saber antes as consecuencias que poden conlevar a implantación desas tecnologías nos ecosistemas mariños, que son tamén moi sensibles, non? Entón, hai que saber eso. Que pasa? Que temos a sorte de que en España hai un instituto científico de referencia, que é o Instituto Español Oceanográfico, que é o encargado de estudiar a interrelacións que hai nos ecosistemas mariños e como se encontra cada stock. Entón, o que lle dicían os pescadores é, bueno, antes de usted empezar a dibuixar sitios para que se instalen este tipo de industrias, neses sitios que usted cree que é conveniente que se instalen, temos que saber cal é que stock de pesca hai nesa zona, que situación biolóxica ten, se están en peligro, non están en peligro, e como eles pode afectar os ruídos, as vibracións, os cambios de corriente, os cambios de oxigenación, etc. Unha serie de consecuencias que todo mundo sabe que conleva a instalación desas estructuras. O Instituto Español Oceanográfico está totalmente non no segundo plano, nun tercer plano. O Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico lle dixo, cuidado, usted esa parte. Isto é unha cuestión que nada tiene que ver con usted. Entón, os científicos do Instituto Español Oceanográfico foron totalmente descartados a hora de valorar e a hora de asesorar o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico sobre posibles impactos. Entón, o que fixo o sector é recurrir, sobre todo, a que estaba acontecendo nos países do norte. Nos países do norte, hai institutos científicos como o Instituto de Ciencias Mariñas de Noruega, que é un instituto público, que xa hai un ano e pico publicou un estudio feito, sobre todo, a través de traballos de laboratorio, de que as vibracións e os ruídos podían, por exemplo, afectar o crecemento das larvas de grefino, que é unha especie para eles moi importante. E recomendáballe ao goberno noruego que a implantación da eólica mariña se evitara totalmente de zonas onde existían larvas ou juvenis de especies mariñas, porque podían ser afectadas e, por tanto, podían ser en peligro esos ecosistemas. Entón, había que valorar esa situación.
E quen fala do Instituto de Ciencias Mariñas de Noruega, hai tamén institutos científicos en Alemania que tamén apostan por este tipo de enerxía, que están estudiando cales poden ser as afectacións en zonas onde poden ao final ir potencialmente ese tipo de polígonos. Aquí o Instituto Español Oceanográfico non está facendo absolutamente nada ao respecto. Nos, de feito, que interpuxemos unha demanda ante o Tribunal Supremo contra o Plan de Ordenación de Espacio Mariño, o que lle pedimos ao Supremo é que lle pida precisamente á Administración Española que aporte estudios, que aporte investigacións, que aporte traballos sobre si se sabe como poden afectar estes polígonos aos diferentes ecosistemas que se encontran nas zonas que lle reservaron para a eólica mariña. Porque eso non figura no expediente administrativo. E en base ao principio de precaución e en base, ademais, a que calquera actuación que se faiga con carácter medioambiental debe ter as máximas cautelas, hai que obrigar a administración que faiga as cousas ben desde o principio e que conte con os científicos. Que a planificación da ordenación do espacio mariño non pode facer Iberdrola, non pode facer Hidrovía, ni Naturgy. Ten que facer, evidentemente, sobre todo o Ministerio que ten competencias, pero con tanto cos seus científicos. Non que lle fagan o traballo as empresas privadas, que son, evidentemente, moi interesadas en ter as máximas zonas e as máximas zonas de rentabilidade para aproveitar, evidentemente, a facer negocio. A mí, se me dice o Instituto Español Oceanográfico, usted esté tranquilo, que aquí nesta zona que hai frente a Ferrol e frente a Cedeira non vai haber ningún tipo de problema, non lle vai afectar nin a campaña do bonito, nin a cigala que ali se pesca, nin o lillo, nin a cigala, tranquilo. Ningún pescador vai poñer problemas para eso. Si se pode coexistir, pois perfecto, pero teñamos a mellor información científica. E para non ser moi sospeitoso, o Instituto de Referencia en Investigación Mariña en España este totalmente apartado. Nos dá que mal pensar. Nos dá que mal pensar. Igual foi un erro, igual se lles pasou, pero me dá malas penas, me dá malas penas. Alguén, alguma cousa? Alguma cuestión? Unha pregunta que remate sobre a situación dos eólicos mariños. A miña pregunta é se as zonas de pesca, vou poñer unhas cifras así, a tuntuma, se a zona de pesca está a 3 millas da costa, por que os parques eólicos se teñen que instalar dentro desas 3 millas? Porque os parques eólicos se instalan a 100 millas. É por rentabilidade por distancia ou porque a 100 millas non hai o vento suficiente como para que o rendimento sea así? A explicación Porque que é moi curioso que se vai a instalar xusto igual que os eólicos na monte. Se vai a instalar cerca da carretera onde a rentabilidade económica é a millón, non? O sea, o facelo o menos justo posible. Eu pregunto iso, porque na mar verse no mesmo. Por que onde están as reservas marinas? O sea, por que aí? Os promotores o que contestan é cando presentan os seus proxectos que a tecnoloxía que hai nestes momentos non dá para ir máis de 300-400 metros de profundidade. E que non teñen tecnoloxía nestes momentos, iso que din, o din os poucos promotores, para ir máis alá de 300 a 400 metros de profundidade, que van 8-500. Pero que en todo caso, canto máis teñen que salir da mar de fondo, menos rentables, porque ademais títese contar con que hai que producir enerxía e levarlos para a terra, a través dun cable submarino, que eu non vos falei do tema, cando se fai diseña un polígono de eólica mariña no mar, tens que contar non só que a zona onde se vai instalar o polígono, que aí vas prohibir a actividade pesqueira e unha zona de servidumbre alrededor dese polígono, sino que todo o que é o cable, é dicir, a distancia que hai desde o polígono hasta a terra con ese cable a 500 metros a ambos lados de cada cable. Eso por normativa internacional recomendan que non haxa ningún tipo de actividade pesqueira. É dicir, son unhas servidumbres e son unhas limitacións de ocupación de espacio moi importantes, non? A parte da propia afectación que pode ter os ecosistemas. E os promotores din eso, que nós non temos tecnoloxía nestes momentos para ir máis alá de 400-500 metros e, ademais, a rentabilidade para nós, canto máis nos anunciamos da costa, pois é menor. Entón, ese é o argumento que veñen dando. Toda a profundidade non entendo, pero a mi ignorancia non entendo, porque son flotantes e... Pero está que van a matar los ojos. Sí, va a claro, levan 3 anos por ser a todos os sitios de lado. Sí. Eu quería facer unha pregunta a Neri, a terrestre. É que falaches aí de que levante, é que non... O de Acibal, que é Moaña daqui de Morrazo? Moraño. Claro, Moraño. Mira, falaches como de 70
de 70 parques, ¿no? Recursos feitos, ¿no? Que serían tantos parques, bueno. E iso que te refieres, 70 en toda Galicia. Sí. Que, o sea, que estades, porque ti falaches do Iribio, de Moraña... O Iribio xa é pasado. Xa pasaron, non? Pero non é só en Moraña. En 2023 empezamos co Picato e Lugo, que fixemos a alegación a saber o recurso... Sí, pero mira, a miña pregunta era a nosa plataforma está en isto eólica, si non? Non? Entonces, que estes teñen tropecentos, o sea, esos 77 son os que levades o vosso colectivo. Naturalmente non. 77. No, 77, e o eólico é un número de... Así non levan 26, que vai a contar os Bueno, proxectos. É diferente. entonces, suma, digamos, que en toda Galicia hai activos ahora 77 contenciosos que levades vos e 20 que leva eólicas así non. Non, son parte deles. Eles van solo a 26, cobrando con unhas colectas que fan 6.000 euros. Bien, e nós facemos eso con 0 euros, pero en 77, porque son todos aprobados por a Xunta, mas tamén vamos a ir, en principio, a todos menos o barqueiro, que non nos deu tempo, dos do Estado. A miña pregunta era por saber cantos contenciosos hai ahora abertos, porque eu non sei cantos ten eólicas así. Está dicindo que hai 20 ou 20 e pico. E vos, que, bueno, tampouco sei quen sois vos, pero podo dir, 77. E logo habrá outros parques por Galicia que non ten que non Son os 77 que hai aprobados deste ano por a Xunta. Hai esos aprobados. Nós fomos a todos os aprobados, fixemos os recursos e aportamos os informes. Que é o primeiro que hai que facer para logo, cando non contestan aos 3 meses por silencio, ter dereito de ir ao contencioso. Entonces, hai varias opcións. Hai algúns colectivos que optaron por facelo, creo que incluso ahora é con justicia gratuita, pero inicialmente decían que era con justicia privada e que decían que había que xuntar 6.000 euros para ir a cada un de esos recursos. E hai outros colectivos como Petróleo Lobo ou Ecologistas en Acción, Galiza, Atlántica e Verde, que é o que eu represento, donde estes dos colectivos, con un equipo técnico tamén, xente de distintas disciplinas, apoiando e axudando para todos estes cursos, para documentarlos e demais, para os informes, vamos a todos. Empezamos en xaneiro co Picato, e seguimos co outro, e nós vamos aos 77. Dentro desos 77 estamos 26 os que van a Sinón, os que vai distintos colectivos, porque algúns vamos ao mellor 6 ou 7. Eu creo que Campo das Rosas vamos ao mellor 6 ou 7 colectivos. Distintos colectivos a defender en contra de un polígono. É efectivo iso? Home, pois creo que tamén os juízes... Non, nin idea. Bueno, está por ver. Nos hasta ahora o que están dicindo... Non, pero os recursos que temos todos son poucos. Como para repetirlos. Pero é que indo con justicia gratuita podemos ir todos. E poden ir todos os colectivos e todas as plataformas que teñen dereito. Eu expliquei antes que no do Iribio, uns foron con justicia privada e outros con justicia gratuita. E cando dis dos 77 deste ano, digamos, son 77 que están activos, porque os do ano pasado, os da vez anterior, que hai outros polígonos que supoño que están sin resolver e que se quedou, están contados neste 77. Nestes 77 están contados os que houve que alegar este ano, porque os aprobaron este ano. Vale. Penso que eso, os 26 do Asinón creo que tamén son os que están para este ano, son os que este ano se aprobaron. Nos explicábamos por a mañá que na nosa maneira de traballar o que estamos facendo é considerando parques illados, sí, pero grupos de parques. Sí. Son grupos fraudulentos de parques. Eso é algo que, por exemplo, a plataforma Asinón, a súa maneira de traballar, non fai. E a plataforma Asinón o que fai é plantexar proxectos, hasta onde eu sei, proxectos separados para un parque concreto.
e promove unha recaudación de fondos para un proxecto concreto. Cando fala, por exemplo, do Xesteirón, fala solamente do Xesteirón. Cando van a Triles a dar unha charla informativa sobre o Xesteirón, falan solamente sobre o Xesteirón. Non sei se é que non o saben, non sei se é que non o leron, ou sei que non me interesa estratégicamente, non chego aí, pero non falan do Fial das Corzas, non falan de que o Xesteirón está incluído no grupo de 4 de Xandresa da Crista Monte de Ramo e non falan de que o Fial das Corzas, pasando polo Xesteirón, está unido co Tremoada. Non sei se é que non o saben, se é que ese traballo está por facer, ou se é que interesa non facelo. Non entendo por qué. Porque non pode ser que se non voten os cans, porque nós estamos rompendo o mercado, estamos facendo por baladas, traballando gratis. É así de triste, estamos traballando, mirando por retrovisor, para que non nos rouben, non nos peguen ou non sei qué. Vale? Entón, información nosa, a veces se utiliza de maneira non legal, sin citar de onde ven, é lamentable, porque o ideal sería que estamos traballando todos nesta línea, traballar, unir esforzos, organizarnos, compartir estrategias, compartir información, porque o enemigo é moi gordo e está claro que é o enemigo. O noso enemigo non é eólico de Sinón, faltaría máis. Pero tamén hai unha pregunta, eólico de Sinón, vale, entón como? E, bueno, mas quero aclarar que efectivamente, nos enfocamos os parques de forma individual en o contexto do conxunto. De feito, se son 77 parques, creo que temos 150 informes elaborados. Iso quere dicir que cada un dos parques leva o informe particular e o informe do complexo que pertenece. E incluso estamos facendo adendas agora de cousas que se van descubrindo ou cando hai cousas como as natural ou calquera que poda surgir ou algo que antes de algún experto agora que podemos ter a maiores, para que esos abogados que nos designen vayan o máis armados posibles, o mellor armados posibles cara a este primeiro momento que cando xe lles pedimos que no momento do anuncio que o primeiro que poden facer falan a petición de medida cautelar de suspensión, porque iso é o que vai deixar o parque suspendido se se acepta durante todo o proceso, porque senón durante ese tempo xa pode haber unhas desfeitas tremendas. Entón, nós o que nos ocupamos é eso de procurar ter aos abogados que nos toca un millón de armados. Claro, non é ni siquiera como un informe por parque, senón a veces 3. Hai puntos destes que se entregamos estes días van a ir casi todos puntos, porque o general, por exemplo, o complexo, podemos dicir que o que se fixo para Ancares leva 600 páxinas, que se dice fácil, feito por expertos de distintas disciplinas de forma altruista durante días, noites, e esos parques van, nós pretendemos parar, nós que somos de Lugo, os Ancares todos. Estamos falando de 9, de 10, non? De 11 máis 2 estatales. De 11 máis 2 estatales. Que moita xente os Ancares non o sabe, cree que é o seu, outro cree que é o de lado, non, é que está cosido desde Piedrafita hasta a Playa, e todo. Exacto, e aí entonces hai que entender o complexo, porque entonces vas ver que o paisaxe, que además temos de ver o paisaxe, os paisaxes que temos agora, é que como se fan os Ancares son irreconocibles. Hai aí lugares como Torés, onde non hai un solo calito, onde os paisaxes son, para calendario, e van destruir todo, incluso pasaba por aí que non teñen por recuperar o Camiño de Santiago, a Vía Cunha, e dá igual. Convén, económicamente, desaparece do mapa algo que tiene que ter, acción absoluta. Está entre a natura ou unhas influencias de natura, porque se dá igual. Entón, teñen que ir, é moi importante que se entendan tamén dentro do complexo, que os xueces vexan o que é ese parque dentro desse complexo. As empresas eólicas, non? Demostra que vender a liña é a liña que seguir. Iso é a mellor prova de que a liña vai ben. Bueno, de feito, por as publicacións é curioso, porque publicouse o de Santa Comba, a paralización de Muras, e o seguinte que foi en xuño o Picato, nin se publicou. No Twitter do TSJ, que se publican todas as cousas, non está publicado. Porque antes deso saliron as empresas,
ou a Confederación de Empresarios, os do GT de non sei que, os de cursos de non sei que, a dicir que barbaridade, Os ingenieros industriales. e se ve que o tribunal pues, entrou algo, o sea, o TSJ, e no seu Twitter polo menos, deixou de publicar. Eso sí, algo que nunca se publicaba, que era que non se aceptaba unha cautelarísima, que pasou en todos os demais. En agosto se preocuparon moito de dicir que ecologistas en Nación Galicia, mas Petón do Lobo, non se lles aceptaba a medida urxente, que iba por vía ordinaria, que logo, algúns medios que sempre temos aí axudándonos, xa decían que non se nos había aceptado a medida, o cal para que a xente pensara que, bueno, que iso xa estaba perdido, que non era así. O sea, para que vexades o difícil que é todo o que estamos vivindo neste momento e que os enemigos, os que están do outro lado, teñen o poder, teñen toda a capacidade de manipular, e cada vez que lees hai que mirar ben ou se non preguntar para entender a realidade. E a realidade é que ao mellor con pouco de sorte sí que se poden parar a maioría porque os efectos que teñen legais xa reconhecidos e con sentencias que temos e autos deste ano que ellos pasamos todos os abogados para que todos os abogados teñan todas as ferramentas e as podan utilizar, pois, seguindo esa norma de que xa crea xurisprudencia e demais, que pode dicir mellor que a mí, pois que a mellor, con a mesmos motivos, debería haber un resultado. Por eso nós tamén temos aí un aliciente de que este esforzo pode merecer a pena, porque xa temos unhas ferramentas que nos axudan. Tamén é certo que indo varios colectivos, temos máis probabilidades de que se a alguén pasado con un abogado, como nos pasou a nos o ano pasado con Campero, que nos dixo o abogado, fixo un informe de que non lle había viabilidade. Entón nos dicen que o menos mal que o votou, claro, pero a nos dixeronnos isto, outras veces pode pasar ao revés, por menos indo mínimo 2 colectivos, vai ser máis probable que aos 2 non nos pase o mesmo, porque ese foi algo ganador, ganose de justicia privada e gastándose de justicia pública igualmente, pero o ecologistas estamos esperando a que o fiscal nos diga se procede que nos nome outro ou non. Entendedes? Entón, ainda que tengamos dereito a seguir, se temos un bache como este, que o abogado fai un informe nesa liña, bloqueanos e acaba o proceso e esa luta queda. Por eso ten bastante sentido que vayamos a la ¿Alguna cuestión? Sí. Bueno, yo quería tomar la palabra, perdonad que hable en castellano, pero simplemente para decir, nosotros hemos podido participar en esta jornada, queríamos dar las gracias, hemos venido del País Vasco, somos de una plataforma que se llama Encarterri Macroeólico Riqués. Entonces, cuando hemos visto que se daba esta jornada, hemos dicho, vamos a escuchar porque tenemos mucho que aprender y efectivamente todo lo que hemos escuchado nos puede servir mucho porque ahí estamos en una lucha que es mucho más incipiente, como ha salido en varias ponencias. El País Vasco hasta ahora es una comunidad autónoma desde el punto de vista del Estado español que tiene muy poca producción eólica, entonces están a tope como para incentivarla ahora. Y casualmente, ¿no? Como se decía en algunas ponencias, que Galicia es como zona sacrificada ante el Estado español, España es zona sacrificada ante las políticas europeas, nuestra comarca sería la zona sacrificada dentro de Vizcaya. Entonces es como muy interesante ver como al final todos somos sacrificables, ¿no? Porque los intereses además que vienen a amenazar nuestros territorios al final son las multinacionales que son las mismas. Entonces me gustó mucho en la primera intervención que hiciste esta idea de decir quizás tiene que haber una solidaridad entre pueblos porque si no nos sacrifican a todos. Eso quería decirlo porque sí que me ha venido como una reflexión de toda esta jornada lo que ha salido. Y dar mucho las gracias por todo lo que hemos aprendido porque hay mucho trabajo por ahí. Nos llevamos las camisetas, nos llevamos varias cosas apuntadas y
y ojalá pues podamos luego estar en contacto porque... Podéis llevar nuestro teléfono, nuestro Información toda. Eso yo creo que nos va a venir muy bien. Ben, alguna outra cuestión? Alguna intervención máis? É posible facer un parque eólico para consumo da zona sen verter a rede? Pois seguramente, eu non sou experta hasta ese curso, pero seguramente sí. O sea, o parque eólico entero, ou poñer algún muiño. No, o que decía Xavier Simón de os parques comunitarios, non deses proxectos en onde Tomiño parece ser que aceptou entrar, eso sería para consumo, claro que non está aí, para consumo do Concello, para consumo do Baixo Miño da zona, ou sería para verter a rede? A única diferencia é que seríamos propietarios nós, non? Claro, sí, para as dúas cousas. Hai que entender que a enerxía eólica, igual que a enerxía fotovoltaica, é unha enerxía moi irregular. Entón, é probable que tú seas capaz de generar enerxía eléctrica nun momento no que non a consumes, e é probable que no momento que a queres consumir non seas capaz de generar. Porque o gran problema da enerxía eléctrica hoxe en día non é tanto producila, hai varias maneiras de producir enerxía eléctrica, como almacenar. A pesar de que todos temos a sensación de que o noso teléfono móvil, o noso ordenador portátil, a nosa aspiradora sin cables, ten unha batería e funciona estupendamente, é unha cantidad de visión e o esforzo que necesitas para almacenar esa cantidad de enerxía é tan brutal que non é viable. Entón, non se pode almacenar enerxía. Entón, se tú faz un parque eólico, se esa privada ou se esa gestión comunitaria, é moi probable que en algún momento te ves a necesitar de enviar esa enerxía a outro punto de consumo e que en outros momentos teñas que recibir enerxía que venha de fora porque se non é capaz de gestionar. A diferencia está no que tú dices, quen xestiona e onde poñemos o interés. Se o interés é o beneficio do propietario e o resolver o tema enerxético non é máis con excusa, estamos nun modelo económico diferente de se tú pos unha instalación enerxética para resolver un problema de necesidade sin pararte tanto a ver cal é o rendimento económico que tampouco ten por que ser positivo porque a veces ter enerxía costa caro. Entón, a cuestión é onde pos o acento. E hoxe está descaradamente posto o acento no beneficio inmediato dos propietarios e dos promotores. Non están pensados os parques eólicos e os fotovoltaicos para resolver o noso problema de necesidade enerxética. Esa é a cuestión. Bueno, falando disso do tamaño, unha vez falei con un ingeniero que non teño ni idea disso, que decía que se perdía moita eficiencia, canto máis grande, menos eficiente. O sea, estás gastando un montón de material aí para, bueno, supoño que o fan para por menos, pero, bueno, a eficiencia mellor por grande. O que se perde moito no transporte, entón, canto máis próximo, máis eficiente. Entón, este que vos digo eu que o coñezo, o sea, que podedes preguntar non sei se xusto con él, que é un labreo que ten unha instalación, o sea, un andeiro, e compraban un montón por poñer cerca o que necesitaba para aumentar a potencia que necesitaba. E por lo que por pouco máis comprouse o que necesitaba, pero non foi usado, ou me parecía que sí, non gastaría o máis moderno nem o máis caro do mercado, pero pasou a non consumir nada. Entendes? Que a combinación dos dous. Eu quería que vos queres apuntar unha pequena cousa, non? Con respecto a tua pregunta. Eu que conste que me parece que os modelos de autoconsumo son os que se teñen que cambiar, non? Porque sí que a produción de enerxía, máis que está concentrada en varias multinacionais, eu creo que ten que ser unha cuestión difusa, donde, bueno, pues cada un vai autoconsumindo e autoabastecéndose da súa enerxía, non? O que pasa que a mí da intervención de Xavier Simón, a mí me xo bastante preocupado, non? É que non sei se me entendiste ben. Eu me preguntaba por se a lei o permite. Sí. Permite que un concello Sí. ou unha comarca ahora haga sí. para Sí, hai que decir ahora. Vale. Hasta Sí, agora pero non. onde eu quería ir con este rollo é que este tipo de cuestións de que se poidan facer parques similares ou parques comunitarios, a cuestión é para que?
para facernos tamén cuota de mercado como as empresas, para seguir alimentando un modelo de consumo de enerxía alocada. Entón, a mí, en ese caso, da igual que faga negocio en Ardora que faga negocio en Montes. Sí me parece un sistema pernicioso. A mí, por exemplo, me parece que o interesante é asumir que temos que descender o consumo de enerxía. Punto final. E a partir de aí, como se xeramos a enerxía? Bueno, isto xa é outra cuestión, non? Pequenos productores, o consumo, toda esta historia, ¿no? Pero creo que si o que pretendemos é facer unha transición económica e non facer unha transición enerxética, que é o que está sucedendo, a verdade é que vai dar igual que sexa o dono desas instalacións. E eu creo que aí ven o engaño deste tipo de cuestións recollidas na lei, ¿no? Veo que planteaba Xavier Simón de que, bueno, claro, se as comunidades de repente, en vez de recibir menos, reciben máis, pois que guai, ¿no? O sea que na Serra da Nova tiñamos 44 aerogeneradores, estamos radicalmente en costos. Ahora ben, se estes 44 son nosos, cortamos as manos. Oiga, esto me parece que estamos un pouco equivocados, ¿no? Yo creo que aí hai que tirar moi fino con ese argumento porque me parece moi peligroso. ¿Qué quería contar? Había por ali atrás unha man medida xusta. Vale, e se te parece xusta a última intervención, porque son as 6:10, e damos así paso a clausura da xornada. Eu vou aproveitar, se nos matamos para quedar de rematar, vou aproveitar que estamos nesta casa, eu principio antes o tema de eso da natureza nos preguntaba unha madre, nos seguía mantendo de xeque que estamos producindo aquí, non? Que dependemos dela, eu sigo dicindo que prefiro depender da natureza que da man propia, non? Eu supoño que estarán falando un pouquinho do decrecemento, non? Acaba de plantexar, claro, non? Eu tamén estou de acordo con iso, personalmente, que un pouquinho a política na nosa unidade de monte, da ICE, e outros directivos que sei que hai, que tamén empezan a ir nesa línea, que temos que estar todos de acordo en que hai que xamamos cambiar o sistema, radicalmente, para resumir. Iso por unha parte. Por outra parte, aproveitando que decía que estamos nesta casa, o que falabas antes, creo que unha granxa, xesto un exemplo dunha granxa, con placa, non? Con fotovoltaica, non? As dúas cousas. E máis con? Eólica pequena. Ten un pequeno, ten a combinación mixta. Vale, unha combinación. E iso está, mantén, ten sirve, non... Con iso está independiente. Ten algún acumulador. Da igual a estación do ano, sempre nunca se quedou colgada, necesita un xerador, nin... Paga 0 euros. Vale, quer dizer, está sin mediante, non? No caso noso concreto, por exemplo, que nós tiñamos o problema este, de podernos quedarnos sin enerxía, pero sin embargo, en cuanto a día, o ceo prácticamente tapado, estivemos vendo, además, facendo a prova de que estaba producindo, o sea, estábamos consumindo menos do que entraba, o sea, incluso bastante máis, o tempo que estaba, pero sí, seguramente que se hai máis consumo, que non pretendemos ir a un consumo irracional, porque depende de enerxía, además, non, manter un equilibrio, se vamos a necesitar o soporte. Entón, o rebuíño para vivendas, iso funciona. Existe un complemento para aquí, por exemplo, para que mellor non nos quedáramos tirados co sistema que temos actual. Pois quería preguntar que si é... O que pasa é que non hai... Eu só conozco dous casos que vi, además os dous foran para o que nos enxerga. Antes da pandemia. Entonces, eran na zona de Cospeito, unha ese estaba con todo resolto e o outro tiña un montón de placas, estaba en panadería ecolóxico e había, ahora pagaba simplemente por seu que o 30%. O sea, ese non chegou a estar exento, pero esos son os que se falamos de perda, non hai apenas perda porque está moi cerca de onde se vai a utilizar. Entón, o autoconsumo prácticamente todo ten taxas, pero tamén hai que decrecer, claro que hai que decrecer, e o mellor hai que cerrar a porta. Probablemente dá pérdidas, encima nos pode estropear zonas dos alcares, o sea, un peso moi terrazoso, pero eso non quere dicir que esas personas se lles está dando subvencións, non se lles subvencións para que vayan a mellor a traballos de repoblar en agricultura ecolóxica, o sea, hai que dar tamén solucións, pero non hai que manter empresas contaminantes, e encima empresas contaminantes que obligan a ter espolios para o espolio aquí implica máis. Entonces, o que nos organicemos e digamos xa basta, non queremos ser terras de sacrificio, queremos además consumir menos. Nada, eu creo que agradecerle a Juan, a Bruno, a Neri, agradecer tamén a agradecemento extensivo a Ana, a Xavier e a Laza, da
asistencia y para luchar pues vaya a intervenir José Luis Pilar,